O viño da casa é unha das tradicións gastronómicas máis antigas da nosa terra, tanto que incluso forma parte da nosa cultura e identidade. Di o refrán que a bo viño non hai mal bebedor, pero os que o producen únicamente para autoconsumo son cada vez menos. Ninguén da miña familia fai viño, non teño ninguén así excesivamente maior que continúe con esa tradición. Con todo, aínda resisten familias no rural que manteñen este ciclo anual que xira arredor da vide, sobre todo nas comarcas, onde hai gran tradición. Sólese facer de todo, aquí hai moita variedade, sobre todo Barrantes, Albariño, País. Hoxe, na Ulla, en Valdeorras, no Ribeiro ou no Salnés, a produción de viño tamén ten unha gran importancia a nivel económico, con bodegas que se adican ao sector de forma profesional. Detrás, nas súas raíces, aínda quedan os que fan do viño un verdadeiro rito anual. Feito na casa, sei o que lle boto, sei como trato as cepas e sei todo. Trátase dun caldo que non se vende, pero que funciona como un gran eixo da vida social en comunidade. Que se é mes de atar, que se é mes de sulfatar, se hai que reunir a familia para ir vendimar ou se xa toca ir á casa do veciño probar o viño novo. Hai casos nos que tes que sonrir, sabes, por unha cuestión de educación. Hai un control de calidade moi próximo, de proximidade. Por iso dicimos que o viño da casa non é só para beber, pero se falamos diso, hai quen non o cambia por ningún outro, aínda que o que lle poña en diante como alternativa sexa un viño caro de etiqueta. E vos, que opinades do viño da casa? Pois os que o fan, que aínda son moitas familias, Ángela, que dirán? Pois que o seu é o mellor, non? Pois si seguen a quedar familias que fan o viño na casa. Eu estou con unha delas, principalmente, Gerardo, ti cantos anos levas facendo viño? Pois eu teño 87 anos. E de toda a vida, desde pequeno, de rapaciño, que estaba dedicando a isto. E leva moito choio facer viño na casa? Chega ben. Anque hoxe xa non é ni a mitad do traballo. Antes levaba máis? Antiguamente non había estrugadores, non había nada. Había que ter unhas tinallas grandes para aquí, botabas as uvas, e nós de rapaciños pequenos, esbajando nas uvas, como se fora máis contentos que pouco. Claro, leva menos traballo, pero seguides facendo falta toda a familia para facer o viño. Ai, eso sí, tamén é unha alegría ver os fillos que veñen, os que dan fora, os dous que están fora, pois neses días veñen e axudan o que poden. Claro, vexo tamén por aquí que tedes un lagar ben bonito e ben antigo. Cantas generacións levades facendo viño con este lagar? 4 generacións. Fixo ca casa o que sería meu bisabuelo, que está agora de aniversario porque foi no 825, e desde aquela foi ferío, fixo Teu bisabuelo, teu abuelo, meu pai, e agora nós seguimos. Claro, a min agora aquí súrgeme unha dúda. 4 generacións. Teresa, ti que és a siguiente? Vas tomar o relevo ou vas dedicar a outra cousa? Pois non me queda máis que outra. Se queremos seguir co mesmo ritmo, pois temos que, sí, non queda outra. Parte o viño da casa non é o viño comprado. Pois evidentemente non, eu non bebo, pero non ten nada que ver que non beba, os dixen os que beben, que, bueno, que fai menos mal, podes beber un pouco máis. Pois con esta reflexión quedamos, mirad esta familia, 4 xeracións facendo viño, e Teresa vai ser a quinta.